Ben, empezamos. Moi bons días a todas e a todos. Moitas grazas por estar aí. Vou comenzar dando conta dos temas tratados na Xunta de Goberno desta mañán e logo falaremos, comentaremos algún outro tema, algunha outra incidencia. Ben, con relación aos temas da Xunta de Goberno hai diferentes obras de construción de novas vivendas, de rehabilitación de vivenda unifamiliar. Tamén eu salientaría que se concede licencia para demoler a edificación que se atopa entre a avenida de Vila García e a avenida de Ferrol, que é unha edificación que leva aí 20 anos en un estado ruinoso e que se concede a licencia para a súa derruba, que esperemos que sea a antesala da licencia para a construción do edificio que debe pechar as dúas mazás e debe deixar, digamos, completada como a forma que debe tomar ese espacio, non? Por tanto, o considero moi importante. En outro orden de cousas, se aprobou o convenio coa Asociación Coordinadora Galega de Organizacións non gubernamentais para a colaboración coa UAMI, para a atención ás persoas inmigrantes e para financiar o programa Compostela máis solidaria. Tamén, en servicios sociales, eu quería salientar algo que me parece especialmente importante, que é o convenio coa USC e especificamente referido á Facultade de Medicina e Odontoloxía para o financiamento dun programa de atención bucodental a persoas en risco de exclusión social. De todos é sabido que a Seguridade Social e, polo tanto, os Sergas, as persoas adultas solamente cubren extraccións. Polo tanto, o que se prevé a través deste convenio é que o Departamento de Servicios Sociales poida enviar a Facultade de Odontoloxía a determinadas persoas que cumplan os requisitos e que a xuicio dese departamento requiren esa atención e ali lle prestarían unha serie de servicios como limpieza, empastes, prótesis, tamén endodoncias, que non son cubertos pola Seguridade Social. Entendemos que iso é moi importante para a saúde destas persoas, é moi importante para a conservación da súa autoestima e incluso é moi importante para aqueles que deseen atopar un posto de traballo, pois pode serlles de unha axuda importante porque a presencia é un dos factores que se ten en conta. Por lo tanto, este é un programa creo que pioneiro, non me consta, polo menos en estas dimensións e con estas características que existan en outras ciudades de Galicia e que a nos, de alguna maneira, nos permite beneficiarnos tamén de dispoñer en Santiago da Facultade de Odontoloxía. É un beneficio compartido para as dúas partes. Tamén se aproban a tabla de precios para o uso dos centros socioculturales e tamén se xudicou a construción do espacio multiusos cuberto de Santa Marta, na Choupana. A instalación dunha cuberta nunha zona de parque orientada basicamente a que os máis pequechos poidan realizar actividades sin risco de mollarse e tamén se poidan realizar outro tipo de actividades. Isto foi o que dou en sí a Xunta de Goberno celebrada esta mañán. A maiores de eso, quero falar de 4 temas. Expresar o agradecimento a todos os compostelanos pola colaboración recibida durante a Volta Ciclista onte. Eu creo que o comportamento con carácter xeral da ciudadanía foi exemplar. Creo que foi un enorme éxito, que a imaxe que dou Santiago para docenas de países onde se transmiteu a Volta Ciclista foi unha imaxe sinceramente espléndida, non só o evento final da entrega de premios na Plaza do Obradoiro, que desde logo transmite toda a maxestuosidade da plaza, sino tamén todas as transmisións que se fixeron a través do circuito. Por suposto, iso tamén beneficia a outros concellos como Padrón, Rois, Brión ou Ames, que se viron atravesados por esta etapa final da volta, pero que dúbida cabe que a concentración maior
se produciu en Santiago de Compostela. Por tanto, considero moi positivo o papel que iso representa para a promoción da ciudad, o poder disfrutar en vivo e en directo dunha proba de máximo nivel mundial e, por suposto, quero agradecer aos funcionarios, aos traballadores, a todos os que fixeron posible a súa organización e ao conxunto da ciudadanía a súa espléndida colaboración. Bien, agora empeza unha semana nova e, por lo tanto, empeza unha nova normalidade. A normalidade empezaba hoxe a primeira hora da mañá co inicio das obras na Rúa do Hórreo. Estuve facendo o seguimento desa obra. Podo dicir que a estas horas está de alguma maneira normalizada a circulación xa como ten que quedar. Está funcionando moi ben a mini rotonda que se preparou para o acceso a través de San Pedro de Mezonzo ao Ensanche, e eu vexo que, lóxicamente, en outras condicións moi distintas, pero está funcionando razonablemente ben a organización da Rúa do Hórreo. Hai un pequeno cambio sobre as previsións anunciadas que hai que introducir, que é que os autobuses que estaba previsto que baixaran por Santiago León de Caracas terán que baixar previsiblemente por Fernando III Santo. Eso foi un problema detectado con relación ao radio de xiro na parte de abaixo, por tanto, aconsella desplazala hacia Fernando III Santo, onde, en principio, o radio de xiro é máis doado e, por lo tanto, a interferencia entre o carril de baixada e de subida non se debe producir. Polo resto, todo está funcionando de acordo coas previsións establecidas. Tamén, con relación á obra de Concheiros, esta semana vai a recibir un impulso, pero non hai rosas sin espiñas, polo tanto, en principio está previsto que en horario de tarde e noite, diferentes días, se proceda ao peche da calle para proceder ao asfaltado e formigonado. Entón, iso se vai facer en boa medida polas noites, entre as 20 horas e as 4 da mañá. Escollese ese horario para que dé tempo a que frague e que, por lo tanto, poida abrir o tráfico ás 8 ou 9 da mañá. Por tanto, isto debemos contar con que, en principio, a partir do día 8, nas noites, xa se irán concretando os días, porque además pode haber modificacións en función das condicións climatolóxicas, é dicir, se chove moito, pois posiblemente haya que aplazar algunha destas actuacións hasta outros días dos que chova menos, porque é incompatible, non? En todo caso, xa está prácticamente acondicionado, pero vai a quedar aberto un trozo da Cruz de San Pedro para que os vehículos poidan circular cara a Rúa Betanzos ou do Rosario e Bonaval mentras se realice este formigonado. É dicir, que non vai haber un peche total, sino que se vai a deixar un circuito aí. Se enviará a oportuna nota de prensa. Bueno, a obra está avanzando o ritmo previsto. Esperemos que, e de feito se nota xa que as condicións de accesibilidade, o comercio e as vivendas melloraron notablemente, porque na maior parte do percorrido se pode facer xa a través da base de formigón. Falta o empedrado, que se irá poñendo progresivamente. Eu noto unha certa mellora. Estuve o sábado ali mismo visitando as obras e falando cos veciños e percibo que a veciñanza é consciente do esforzo que se está facendo e, ademais, do resultado que está dando. Tamén todos confiamos en que nos próximos días poida abrir plenamente a circulación todo o tramo de Rodríguez de Vigorí e a Avenida de Lugo, que está afectado polas obras que leva a Consellería de Obras Públicas. Bueno, esperemos que eso tamén poida abrir entre todo e conxuntamente todo contribuya a afloxar a presión e, por lo tanto, a mellorar a funcionalidade da zona.
non sei, bueno, e por último, vou facer unha referencia ao virus, porque non podo non facela. Hai que decir que a evolución dos datos en Santiago sigue sendo moderadamente positiva, é dicir, estamos millorando os datos a un ritmo non enorme, pero poño un exemplo, se o pasado día 3 teníamos 189 casos activos, o día 2 tiñamos 195, pois 195, 189, hoxe temos 152. Quer dizer que se vai producindo unha baixa de forma bastante constante, ainda que é certo que é un ritmo moi moderado. Bueno, hoxe chegan os estudiantes universitarios, o día 9 empeza o curso escolar, todos debemos manter a prudencia, desde logo as institucións académicas, tanto universitarias como de educación infantil, de primaria, de secundaria, van a manter todas as medidas do curso pasado co fin de que o risco de contagio se minore, e a vacunación debe seguir avanzando o ritmo no que está facendo, e se todos nos esforzamos, esta tendencia positiva que hoxe temos, que xa fai que Santiago se coloque entre as cidades de risco moderado, pode e debe seguir millorando. Respecto ao número de contagios diarios, que a semana pasada estaban 12, 13, en estes momentos baixou un pouquiño, están 7. Bueno, que non é tan pouquiño. É dicir, siguen sendo moitos, 7, 8 contagios diarios, pero, bueno, son menos que 12 e 13 e son menos que 40 ou 50 que tiñamos aí mes e pico. Ben, alguna pregunta? As obras do Orrio, eses autobuses que baixaban por Santiago León de Caracas que pasan a Fernando Pedro son buses urbanos, non? Sí, Santiago, León de Caracas, sí, pasan, son urbanos, pero tamén é posible o transporte escolar terá que utilizar as mesmas rutas. É dicir, o problema que se viu ali é que é moi forzado o xiro do autobús, e tende a invadir o carril de subida. Por lo tanto, sobre todo na perspectiva de inicio do curso escolar o vindeiro xoves, é preferible cambiálos. Eso foi o que se valorou esta mañá. Entonces, se cambiarán. Se estudiou tamén a alternativa de Antonio Casares, pero tampouco funcionaba ben, por lo tanto, imos a leválo de entrada a Fernando III Santo. Queria preguntarle, non sei se tuvo xa reunión con os veciños de Vice? Bueno, teño prevista unha reunión coa presidenta da Asociación de Veciños esta tarde. Por a tarde. Que asuntos se van a... O primeiro que teño que facer é escoitar. Porque preguntaba, porque imagino que será sobre a situación do barrio, tamén asfaltado, mellorado algunhas zonas. Bueno, pois eso... A raíz de unha caída, non sei se sabe, que nas últimas jornadas unha rapaza caeu desa zona e fracturou un brazo. Eso, desgraciadamente, non é un problema exclusivo desa zona. Caídas hainas en moitas zonas da ciudad, desgraciadamente, e, por lo tanto, se fai un esforzo de mantenimiento para tratar de mellorar as condicións de seguridade, pero non é que caera unha persona en Vite, é que, eu diría que... Pero é un reflexo de que a situación está mal, non? Parece que non está mal vista. Hai máis caídas no ensanche que en Vite. Eso podo yo decir, sin máis. Hai máis caídas no ensanche que en Vite. Eso non quere decir que non haya que facer cousas en Vite, como tamén as hai que facer no ensanche, pero a zona de Santiago onde hai máis caídas é o ensanche. Hai que cousas que facer en Vite. Que? Que cousas hai que arreglar en Vite. Pois eso non lo dirá ela. Eu vou escoitar a asociación, a ver que demandas nos trae, e iremos vendo. Hai un esforzo grande que se está facendo en conservación e mantenimiento de aceras, pero é importante lembrar que temos non docenas, centos de kilómetros de aceras. Repito,
centos de kilómetros de aceras. Por tanto, ás veces non somos conscientes de que non é o mismo manter unha acera ou manter o pasillo de casa que manter centos de kilómetros de acera. E temos problemas en moitas aceras. Temos problemas no campus, temos problemas en moitos sitios de Santiago. Por tanto, se foi un esforzo continuado para intentar facer o mellor mantenimento posible, pero non é posible manter todo en perfectas condicións. Ou non nos é posible de momento. Pregunta Rosa, cantas noites levará a dotación do firme en Concellos? Calculamos que 3 ou 4. Posiblemente entre 3 e 4. Unhas horas que xeneran moito ruido, moita molestia. Todas as convenencias nun saco non caben, decía a miña avoa, hai moito tempo. É dicir, a ventaxa de facelas pola noite é que se pode traballar a feito. A desventaxa de facelas pola noite é que fan ruido e molestan os veciños que queren dormir. Bueno, pois, temos que escoller entre que as obras duren máis tempo ou sufrir un pouquiño 3 ou 4 noites e intentar que as obras acaben o antes posible. Por lo menos esa parte máis complicada. Que máis temos? Xa o dixo así en alguna ocasión que a estrutura que vai quedar no barrio ahora para ser circular non é definitiva, vai ser modificada a medida que avance a obra, non? Sí, é así. Ahora mismo se libera de tráfico a parte que vai hacia a estación de tren para obrar ali. Cando eso este acondicionado, o tráfico se reconducirá por ali e, en cambio, se actuará sobre esta parte. É dicir, o que se fai é obra en dúas partes, porque, senón, a alternativa era cortar o tráfico completamente a Rúa do Hórreo e iso o víamos inviable polo papel que xoga o Hórreo con relación a Sánchez. Por tanto, se fai en dúas mitades, que se poidera facer toda a seguida, pois se aforraría moito tempo. Eso facilitaría a realización da obra, pero claro, o coste e as molestias serían moito maiores. Está funcionando ese chamamento que fixe vostede a utilizar o túnel do Hórreo para enviar a Ojalá? Sí, estou seguro que está funcionando. Mire, eu estuve en ali hoxe ás 8:30 da mañá e eu vi a densidade de tráfico que había. Estuve vendo agora ás 12 menos cuarto da mañá e xa vi a intensidade de tráfico que hai e mudou. Que? A menos. Quero decir que isto tamén ten un componente pedagóxico, no que, a pesar dos anuncios que se publiquen no periódico e das noticias que se fan, hai persoas que se esqueceron de que había a volta ciclista. E a pesar de poucas, pero algunha houve. E en isto, a pesar de que levamos anunciando 2 semanas que hoxe empezaban as obras, pois, en principio, pois, pola costumbre, pola inercia, a veces parece que o coche vai solo. Pero claro, verá vostede como entre hoxe e mañán se produce unha disminución significativa de tráfico e moitas persoas van a utilizar máis Clara Campoamor, van a utilizar moito máis o túnel que o que nos queremos. De feito, unha das razóns polas que non desplazamos todo o transporte metropolitano a Clara Campoamor é porque pensamos que se iba a incrementar a presión en Clara Campoamor e, por tanto, quixemos non incrementala nos máis con máis transporte metropolitano, porque son autobuses entrando e salindo e maniobrando. Bueno, eu creo que con un pouco de esforzo e de colaboración entre todos esta obra vai a ir ben, porque aparentemente deberá ser unha obra por exemplo moito máis sinxela que a de Concheiros. É molesta, pero máis sinxela. Non temos a reposición de servicios de Concheiros, non temos infraestructuras de 200 ou 300 anos mezcladas unhas con outras. Aquí o que hai ten 10 anos e, por lo tanto, é perfectamente conocido. Algo máis? Sí. Onte por noite parece que xogou bastante ambiente, bueno, por unha vela de estudiantes, quero decir. Se
houve algún problema, se houve algún problema, bueno, vamos a ver. fai un chamamento. Levamos tendo ambiente todos os días desde hai varios días. De feito, este fin de semana houve que desaloxar unha discoteca na que había máis de 300 personas. Por lo tanto, ven habendo ambiente. Eu que por eso pido prudencia. E agora se incorporará toda a población estudiantil. Bueno, pido prudencia a todos, porque efectivamente a ninguén se lle escapa que a población de 12 a 22 anos é a población que ten menor nivel de vacinación e o risco de contagio é o mismo que os de 80 anos. É verdad que desde o punto de vista das consecuencias dramáticas son moito menos, é dicir, en Galicia das 2.580 e pico personas que falleceron polo COVID, aproximadamente en torno a 2.000 tiñan en torno a 80 ou máis de 80 anos, e quero recordarme que unha ou dúas tiñan menos de 30. Quer dizer que hai unha diferencia en consecuencias dramáticas menor, pero tamén é certo que non sabemos que consecuencias poden durar, e esas poden durar toda a vida. Por lo tanto, é necesario que esta población máis xoven actúe con prudencia. Esa discoteca, me imagino que non vai dicir o nome, está no Sánchez. Sí. Pasaros do aforo, Non, eu non vou falar de máis detalles. Se queren máis detalles, falen co Concelleiro Delegado de Seguridade Ciudadana. Aparte que eu de memoria non sei cal é o aforo que ten autorizado. Ben, alguna pregunta máis? Pois xa está, moitas gracias a todas e a todos.